32 anos, pero xa se convertera nun exitoso emprendedor ao que 2 policías lle arrebataron a vida. Con todo, o que pasou realmente aquel tráxico día segue sendo un interrogante. Segundo os 2 axentes implicados, todo foi parte dunha operación antidroga. Supostamente, Diego teríaos amenazado cunha arma e eles tiveron que defenderse, motivo polo cal acabou tiroteado. Pero esta tese axiña comezou a facer augas. Grazas á súa persistencia, o FBI filipino acabou confirmando as sospeitas da familia e que todo se tratara dunha montaxe policial. Segundo a súa contorna, Diego espertara envexas e tensións entre empresarios e veciños a raíz da apertura dun novo local que combinaba unha sala de festas, tatuaxes e rutas turísticas. Os traballadores recibiran ameazas, pero nunca chegaran a imaginar cal sería o desenlace. Malia a versión da policía, o FBI filipino concluiu que os axentes foran canda el coa intención de asasinalo e que o remataran a sangue frío cando xa estaba ferido. No 2023, e logo dunha fuga, os 3 axentes acusados acabaron entregándose á xustiza. Nese mesmo ano celebrouse a primeira vista oral. Agora, case 6 anos despois dos feitos, é a quenda dos pais de Diego Bello de relatar o seu calvario. Mañá mesmo declararán en Manila e agardan que se poida facer xustiza dunha vez por todas. Pois precisamente antes de partir, Belén, estiveches con eles no aeroporto. Con que ánimo, con que sensación se ían, Belén? Pois sí, compañeiros, eu estou aquí cos pais de Diego, con Pilar e máis con Alberto. Que tal, bos días, como estades? Están agora piques de sair nun avión dende aquí dende o aeroporto pois para Filipinas. Pilar, bo día, como estades agora mesmo? Aquí ides facer ali a Filipinas? Hola, bo día, pois estamos deseando xa chegar, por un lado. A Filipinas vamos a asistir a unha vista onde estamos chamados a declarar o 16 de xaneiro, a eso imos. Nesa vista teño entendido que van estar os 3 policías que asesinaron o seu fillo. Entendo que isto é moi duro para vos. Pois sí, van a estar, pero vai a ser a segunda vez que estemos diante deles, ou eles diante de nós, máis ben, estamos preparados. Estades preparados e con gana, entendo tamén, de verlle a cara. Sí, a cara xa é a terceira vez que ya vamos a ver. Unha vez foi en persoa e outra vez foi unha videoconferencia que tuvemos co xuiz. Vale, gracias, Pilar. Por aquí, Alberto, bueno, un pouquiño como afrontades esta viaxe? Bueno, pois con expectativas de que o proceso pouco a pouco este chegando ao seu fin para poder ter un duelo e unha tranquilidade que necesitamos, aínda que temos moita xente por detrás que nos está respaldando e que está facendo os movimentos necesarios para reunións que temos alá, poñer en valor o abogado que temos aquí, amigo que é Guillermo Mosquera, que está facendo un labor, familiares e amigos, que nos evitan a nós un desgaste mental e físico que pouco a pouco tamén necesitamos ese descanso. E Alberto, e vos que credes que foi o que pasou? Pensamos en envisa, porque non había outro motivo. Diego non estaba sendo extorsionado, como houve algún comentario por aí, porque con Diego tiñamos un contacto prácticamente diario, un rapaz moi cercano, e calquer cousa ou problema que tiña nós sabíamolo. Entonces, desde o minuto cero, amigos e todo o mundo se botou á rúa para esclarecer este caso, que foi unha execución extrajudicial, está claro. Moitas gracias. Pois aí tendes as declaracións de Pilar e de Alberto, os pais de Diego.